todas estas ideas queer son moi respectuosas co propio corpo. Na teoría queer, cando vas un pouco aí ao fondo, e lés e analizas o que se di, importa moito máis como ti te proxectas para que os demais te perciban, e de feito dáse moitísimo valor a isto. Líbrete Dios de que chegue alguén que se di home trans ou persoa non binaria e ti percibas que é unha muller e trates esta persoa en feminino. É dicir, é unha teoría que é irrespectuosa co propio corpo, porque o corpo ti podes modificalo e todo estaría antes. Como ti te proxectas para os demais, por iso digo que é moi superficial, ca saúde, ca túa saúde, ca o teu benestar, sabes? É dicir, cando dicimos que se a persoa quere mañá ir ao médico e dicir eu quero testosterona. O médico, a lei recolleu así, non pode cuestionar isto, xa está. Eu derivote a endocrina e ti comezas a endocrina, fai 4 probas, pero tampouco pode cuestionar se isto é o mellor ou non é o mellor para ti, porque importa o que ti sintes, como ti te percibes e como ti te queres proxectar. Isto é teoría queer. A teoría queer na parte boa e vai moi ben, abolir o xénero e todo, pero logo ten unha parte que ten que ver con como ti te proxectas, que é totalmente superficial.